Mesmo farol e ubicación igual ou similar. Este foi o veredicto dos estradenses. Máis de 1.100 estradenses votaron estes 2 días no referendo. Finalmente, a opción 2 das ubicacións, que é a que permanece nunha ubicación igual ou similar á actual, recibiu 820 votos. Seguiu a opción 1, que é a que propoñía Gai Control, que é moi preto da estatua da Rapa das Bestas, con 173 votos. E, por último, a opción 3, que é situada máis abaixo, 154 votos. Sobre o farol, tamén gañou o actual, con 683 votos, fronte aos 453 do antigo. Durante toda a xornada houbo longas ringleiras para poder votar. A unha decidiuse xa non dar máis papeletas para poder pechar o colexio, porque senón iso ia facer imposible poder pechalo. A afluencia de xente foi tal que o concelleiro Óscar Durán estivo repartindo nas papeletas para poder axilizar a votación. Nalgúns momentos, a ringleira chegou á outra punta da praza. No momento no que se aproximaba unha, abríase o debate de que facer para poder parar a votación. Nun primeiro instante, decidíase que a partir da unha, aínda que se tivera a papeleta, non se votaría. Pero finalmente a opción escollida foi repartir papeletas ata unha e que todos os que tiveran papeleta puideran votar. Imos repasar as reaccións que se produciron a este resultado. Hoxe escribimos unha maravillosa parte da nosa historia, porque moito pobo da Estrada se volcou en participar nunha convocatoria que dende o goberno local lanzamos para escoitar algo tan importante como un dos símbolos nosos máis representativos do casco urbano, que é esa farola que preside esta Praza de Galicia. Este goberno local quixo que os piodos se acolleran este elemento indispensable, este elemento importante desta praza, e quixemos tamén dende o goberno local que foran os propios estradenses, os que están empadronados en esta nosa casa do Concello da Estrada, os que escolleron cal iba a ser o destino, a ubicación e tamén cal iba a ser ese elemento protagonista que iba a ser a farola. Unha vez que pechamos as urnas, fixemos o reconto, ese destino vai a ser esa parte central superior desa Praza de Galicia e o elemento protagonista vai a ser esta farola que vai a iluminar a guinda do pastel, a guinda dun proceso de peatonalización e de humanización das nosas rúas, e que esa Praza de Galicia vai a ser ese perfecto símbolo escollido por todos e de unión de todos os estradenses como unha bandeira máis, se cabe a partir de hoxe, do estradensismo local. Hoxe a Estrada falou moi alto e moi claro, con 800 votos a favor de manter a farola no seu sitio, e dende logo o Grupo Municipal Socialista non podemos dicir outra cousa que moitas grazas a todos os veciños e veciñas que vos implicastes na campaña de firmas, que fixestes un último esforzo para facer visible o voso voto nesta xornada de consulta popular, e dende logo, como digo, satisfeitos pola contundencia da resposta a hora de dicirlle a este goberno que ten que manter a farola no sitio, e ademais que ten que manter a farola actual. Nós respectamos moito calquera opinión, aquí sí que entendemos, non, que as dúas farolas teñen o seu valor sentimental para todos e para todas nós. Entendemos tamén perfectamente que, se incluíra esa consulta, a pesar de que, creemos que a discusión era claramente outra, que era a situación donde ia quedar calquera dos dous elementos, e dende logo estamos moi satisfeitos polo resultado, e novamente dicirvos grazas por participar, grazas por defender o patrimonio que nos queda na Estrada, e dende logo podelo disfrutar nos vindeiros anos a xeración presente e as xeracións que veñan. Desde o Benega da Estrada tamén celebraron este resultado e pediron ao PP que reflexione porque ter a maioría absoluta non dá a razón. A xornada electoral tamén nos deixou anécdotas a modo de mensaxes nas papeletas. Imos repasar como se chegou ata este punto. Todo comezou no momento no que os pregos primeiro permitían que desaparecera o farol. Despois sí que se obrigaba a súa permanencia, pero podíase desplazar.
Gonzalo Louzao defendía esta opción. Sobre a ubicación, o debate sobre a ubicación, pois creemos que agora mesmo está funcionando e está ubicada aí porque funciona como unha rotonda, pero a fisionomía da plaza, o de ganar accesibilidade, o de ganar espacio para o peatón e o de resolver a circulación para os vehículos, pois vai a facer que a fisionomía cambie, xa non vai a ser un elemento como se fora un funcionamento de rotonda, e poñemos na man dos técnicos que busquen solucións para casar pois todas o talento e toda esa integración e a beleza que se pode darlle a esa praza e que ubique nese céntrico espacio e que se conserve como protección dese ben e como mobiliario icónico do noso centro do casco urbano da Estrada. Entre a ciudadanía iso non gustaba e desde a oposición tamén mostraron a súa desconformidade. Incluso chegaron a convocar unha manifestación. Todos temos vivencias nela, todos nos acordamos dunha historia, incluso a xente nova. Estivo moi participativa durante estes días na campaña. Podemos empezar preguntándonos cal é o motivo polo que hai que quitar a farola, non? Se te podes a pensar seriamente, é que non hai ningún. En quitarnos o último elemento simbólico que nos queda na nosa vila. Imos rematar xa esta cobertura especial dando un pequeno dato. A emisión en directo de Xornada Estrada coa última hora de votación máis o reconto xa acumulou máis de 300 visualizacións. Moitas gracias. E lembren, a farola vai continuar sendo esta en unha ubicación moi similar.